Asador Restaurante Bacabella en Bertamiráns, Pastelería Salón de Té Dulce Victoria no Milladoiro, a Casa das Linguas en Santiago e Bertamiráns, a librería especializada en obras ilustradas Uargo Artis en Bertamiráns e a Alianza Francesa en Santiago patrocinan Escola de Pais. Benvidos á Escola de Pais. Hoxe imos falar de autismo, imos falar de Asperger e imos falar, sobre todo, entre outras moitas cousas, de ter unha linguaxe respetuosa con este tipo de... Xa iba a empezar mal? Porque iba a decir con este tipo de padecementos, trastornos, xa iba a empezar mal, que non debería enfocarlo así, non? Bueno, a ver, é un trastorno. Mentras que non fales de enfermidade... Vale. Entón, do que imos falar a partir de agora para que se dean conta, imos falar moito de TEA, non? Que TEA ven sendo algo así como... Bueno, ven sendo algo así non, é trastorno do espectro do autismo. E aí recollemos todo, aí non falamos nin de autistas, non falamos de padecementos, de enfermidades, senón tamén, ou seja, que esta como un pouco a primeira explicación, non? De, se falamos de TEA, estamos a falar de algo moito máis amplo e, sobre todo, algo moi respetuoso para as persoas que teñen este tipo de discapacidade. Mais ou menos. Que se encontran no espectro. Que se encontran no espectro, vale. Concha Lavid, benvida. Hola, bien hallado, Carlos. Tamén hai que saber moito como falar ás veces, non? Bueno, es muy importante el lenguaje que empleamos, sobre todo por lo que ello puede suponer de discriminación. Y sobre todo es muy importante conocer. Y por eso desde aquí, desde la Escuela de Padres, que sabes que la única intención o el único ánimo que tenemos es de enseñar, entre comillas, a los padres pues las distintas problemáticas que pueden tener los niños, pues el autismo es un trastorno que está ahí, pero que no invalida y que no hace que un niño tenga por qué ser discriminado en función de eso. Por eso nos interesa mucho conocerlo en profundidad. Vamos ir presentando a xente que está nesta mesa. Falaba antes Cristina Couto. Benvida, Cristina. Hola, benvida, Carlos. Que eres asesora técnica da Federación Autismo Galicia. E tamén temos connosco a Iria Pardiño, que é psicóloga e a encargada das formacións dos centros educativos da Asperga, que é a Asociación Galega de Familias e Persoas con Síndrome de Asperger. Boa tarde. Boa tarde. Falábamos antes do respeto, non? E o certo é que ás veces utilizamos na vida diaria, cando alguén se queda calado, utilizamos como topicazos, non? Pero que pareces autista. Non? Hai este tipo de por exemplo, para ir rompendo tópicos, sempre unimos o autismo co silencio. Co illamento, non? Co illamento, non? Cando non ten por que ser así. É un mito, non? Encontramos persoas con autismo que sí que teñen problemas de interacción social, pero porque son pobres, non? As súas dificultades, non? Para interaccionar co resto das persoas son pobres, ou incluso que poden ser incluso evasivas, non? O acercamento a outras persoas. Por eso vos falades de TEA, dese trastorno do espectro do autismo, non? Porque non todos a xente diagnosticada como autista, bueno, como autista non, é que é moi difícil, pero trátase de también superarse. se trata un poco de que poco a poco vayamos aprendiendo la terminología, pero lo cierto también, Carlos, es que nos dirigimos a todo tipo de padres y profesores que no tienen un lenguaje exacto para hablar de ello. Pero hai que ir aprendendo. Ti, ás veces a xente manda así, pois, por grupos de WhatsApp, pois, publicidades, cousas, de cando había 30 anos, se chamaba subnormales, non? Claro, pero con total normalidade, claro. E hoxe en día parecenos unha aberración. Claro, pero aí está o quid, non? É dicir, non tratar o termo como algo despectivo. Claro. Exacto. É dicir, se se utiliza de forma non despectiva, pois pode ser un pouco por falta de coñecemento, incluso pois non ser dañino tamén o seu uso. Eu quero dicir é que hai diferentes tipos de autismo, por eso mellor, diferentes xeitos de amosar, non? Autismo, por eso
a palabra, o sea, as siglas TEA engloban moito mellor todo, sabes, todo isto. Falamos dun espectro, non? De un continuo de manifestacións das dificultades, non? Dentro do espectro hai persoas con maiores necesidades de apoio e persoas sen tantas necesidades de apoio, incluso pois con capacidades na media ou superiores ao resto de persoas da sociedade, non? Claro, vos estades a falar, teño aquí uns datos que non tedes uns números exactos, non? De persoas con TEA. Pero dicías algo así como un caso de TEA por cada 100 nacementos. Estudos que se realizan de investigación e incluso, bueno, pues o Centro de Control de Enfermedades de Atlanta, estudios americanos falan eso, de un caso por incluso por debaixo de 150 nacementos, non? E incluso falamos tamén de que a prevalencia pode estar entre un de cada 68 persoas nenos nacidos, vamos. E a miña pregunta é, antes podería haber xente que tivese un TEA e que non fora diagnosticado ou diagnosticada en toda a súa vida? Efectivamente, sobre todo no caso que atañe o síndrome de Asperger, antes denominado síndrome de Asperger, moitas das persoas... Antes, porque agora? Agora está incluído dentro do trastorno de espectro autista. Todo entra dentro do TEA. Teñen as mesmas áreas afectadas, quizás con diferentes dificultades nelas, pero as mesmas áreas afectadas. E moitos das persoas que agora teñen un diagnóstico pasaban totalmente desapercibidas. Eles mesmos nos a transmiten moitas veces que nas aulas notaban que se sentían diferentes, que non encaixaban ou que non os comprendían máis ben, e agora entenden por qué. É curioso como a imaxe, perdón, Conchex, é curioso como a imaxe do Asperger é moi diferente a imaxe do autismo, non? Eu falaba dese topicazo do silencio, en cambio o Asperger é como unha imaxe de excentricidade, non? Sí. De cara á sociedade. Claro, por eso decíamos a importancia, non, de coñecer o trastorno pola súa gran heteroxeneidade, non? Pois dentro do espectro hai moitas persoas diferentes con autismo. E con necesidades de apoio similares, diferente tipoloxía, pero con necesidades de apoio importantes. É curioso porque parecen dous mundos absolutamente opostos, non? E que digas que as necesidades son similares. É por eso que moitas veces falamos dun trastorno invisible, porque realmente as necesidades, os apoios que precisa pois alguén con unha capacidade cognitiva media ou incluso superior e un lenguaxe ben desenvolto son lixeiramente diferentes a alguén que ten máis dificultades nese estilo, pero tamén precisa comprensión, precisa apoio e precisa que camiñemos todos un pouco na mesma línea. No, a mí es que me gustaba, vamos a ver, nosotros, le comentaba antes con ellas, en la escuela infantil a veces detectamos algunas situaciones, se nos han dado dos casos concretamente, pero sí que me preocupa el hecho de que los padres no interpreten esas primeras señales de alarma, porque lo que sí es muy cierto es que cuanto antes se detecte, antes se empiezan a colocar, digamos, aquellas pautas que le permitan al niño tener después una evolución mejor. Entonces, a mí me gustaría que vosotras, que sois las entendidas en esta materia, nos explicaseis un poco qué señales de alarma y a partir de qué edad más o menos, a partir de los 18 meses, comentábamos antes, pero a partir de qué edad se pueden ver señales y cuáles son esas señales inequívocas que de alguna manera nos hagan recurrir pues al especialista de turno. En un principio imagino que es el pediatra, pero después ya pues recurrir a profesionales, psicólogos, pedagogos y demás que puedan ayudar en la evolución de ese niño, tanto al niño en sí mismo como a los propios padres a aceptar que hay una diversidad en ese niño, es decir, que de alguna manera hay un trastorno, pero que eso no le invalida para su vida futura. Como ben comentaba Cristina, é certo que alrededor dos 18 meses xa se pode, en moitos casos, establecer unha diagnose axeitada, pero tamén é certo que cada vez vamos adiantarnos un poquinho máis e a partir dos 12 meses hai xente que comeza a detectar pequenas diferencias, pois pequenos limitacións no uso da mirada, nesa interacción social, nese xogo conxunto que establecemos nosotros cos nosos fillos na casa mismo, dame este xoguete, tráeme, señala, ese tipo de cousas pódense detectar incluso antes. Tamén é certo
que como estamos falando dun espectro moi amplio, hai moita xente que vai suplindo un pouco as súas necesidades hasta moito máis maiores, e atopámonos con nenos de 8 ou 9 anos en diagnose, que ata aquel momento as súas habilidades sociais, as súas habilidades comunicativas eran suficientes para o nivel no que se atopaba, pero empeza a ser... Van buscando ferramentas. Van buscando ferramentas. Van buscando ferramentas, entonces a veces nese momento miramos atrás e vimos que realmente sí que había máis dificultades e que sí que se pode establecer unha diagnose. Porque este é un trastorno de orixe neurobiolóxico. E... Claro, para mí o difícil deste tema é como é un espectro tan amplo, non podemos sentar cátedras comuns para todo o mundo. Pero estou a pensar, e xa sei que non é o mesmo, non? Pero a día de hoxe, bueno, hai anos eu teño visto casos de rapaces e rapazas con síndrome de Down que os tiñan pechados na casa e era casi unha vergonza, non? E a día de hoxe hai rapaces e rapazas con síndrome de Down que sacaron carreiras universitarias, non? Refírome a toda a xente que padece TEA, en que os limita? Temos que ter en conta que todos aquelas persoas que están dentro do trastorno do espectro de autismo van a ter unha serie de dificultades a nivel de interacción social e de comunicacións e de pensamentos e intereses moi restringidos ou repetitivos, non? Tamén no comportamento, na conduta. Isto tamén é común ao autismo, porque isto que me estás a dicir parece máis de... Estas son as características comuns dentro do trastorno. Vale. Non podemos decir que unha persoa vai ter, vai compartir todos os seus mesmos problemas ou mesmas necesidades na comunicación ou vai ter as mesmas dificultades na interacción, non? Pero son as características comuns, non, para identificar o trastorno do espectro do autismo. Pero poden facer unha vida, que non me gusta nada utilizar a palabra normal, convencional, non? Poden chegar a facer unha vida convencional. Absolutamente. Neste espectro tan amplio, dentro das súas características, como a todos, dentro das nosas características, vamos a chegar a donde traballemos, a donde nos axuden a chegar e a diferentes lugares. Una de las cosas importantes también aquí a la hora de transmitir a los padres es que primero, no deben de tener miedo a identificar propiamente el trastorno, eso es básico, porque hay muchos padres que se niegan a aceptar que ahí algo está pasando, ¿no? Y cuando incluso recurren a profesionales, siguen negando esa situación porque les produce miedo. ¿Cómo podemos quitarle ese miedo a los padres? Temos que ter en conta que é un impacto emocional moi grande, non? Sempre se suele semellar a un proceso de duelo, porque de momento, bueno, é moi descoñecido o trastorno. Cando a ti sales dunha consulta en neuropediatría e sales con un papel que che di teu fillo ten trastorno do espectro de autismo, esas palabras que sonan tan mal, e moitas veces... Sobre todo porque a xente quedase ca última. Claro. O sea, a xente que o único que se queda é con autismo, e o autismo, esta imaxe que falábamos, non do silencio, a certo que a información que hai de cara á sociedade é silencio tamén, porque non coñeces casos. Efectivamente, por eso a necesidade de concienciar de que autismo non é só o autismo máis clásico con aquelas maiores necesidades, non? Que hai un espectro moi grande, unhas diferencias pois bastantes, unha variabilidade dentro do trastorno. Perdón que te interrumpa, de todas formas, en todo caso, incluso de que se tratase dunha variable máis clásica, ao final, o ter o diagnose é o punto de partida. Eu che preguntar, eso é un punto de partida e pódese traballar cara unha mellor calidade de vida? Por suposto. E sobre todo es eso, es la detección precoz. Tes un mapa no que traballar. E que profesionais traballan? E sobre todo tamén para a hora de acudir a recursos de apoio, é dicir, de acudir a unha asociación, de estar en contacto con outros pais que teñen pois as mesmas dificultades, non? É dicir, con outras persoas coas túas mesmas características, eso é fundamental. É simplemente pois é un inicio, non, para poder identificar por onde tamén moverme, non? Que es lo máis importante es que los padres conozcan. E que profesionais traballan, insisto? Perdón. Non pasa nada. Bueno, é fundamental que pois, na detección precoz pois, o pediatra deriva en neuropediatría o sistema de saúde siga a vigilancia do desenvolvemento, non? Pero nós, dende a Federación, desde as asociacións, sí que enfatizamos a labor das asociacións especializadas, non? Específicas que traballan e teñen coñecemento especializado no que
o trastorno, non? Psicólogos e pedagogos? Psicólogos, Pedagogos, logopedas. educadores sociales, Logopedas. logopedas, traballadores sociales, terapeutas ocupacionales, non me quero deixar a ninguén, pero realmente é un equipo multidisciplinar. Y luego también hay que decirle a los padres que hay ayudas, ¿no? Que tienen ayudas. Por supuesto. Ayudas, me refiero tanto a nivel de servicios sociales, por ejemplo, como después también, digamos, hay dos partes, la parte económica, por decir de alguna manera, porque esos servicios de profesionales tienen un coste, que hay familias que evidentemente no tienen ese fácil acceso a llegar a ello, y por otro lado también en los centros escolares hay un protocolo de actuación desde el 2015, ¿no? Entonces también ahí podíamos señalar esas dos facetas, es decir, qué ayudas hay por la parte de servicios sociales, que me imagino que hay un tipo de ayudas, subvenciones, una vez que el niño está diagnosticado, y por otro lado los apoyos desde los centros escolares. Unha vez que unha familia ten un diagnóstico dun fillo, non? Ou a persoa adulta con TEA pode acudir pois, aos servicios sociais ou traballadora social do seu concello ou do seu centro de saúde, que moitas veces esa figura tamén está un pouco pois non se coñece, non? E incluso pois as asociacións nas que formaba parte da federación teñen pois ese profesional, traballador social que informa das axudas, recursos, servicios que poden atopar as familias, non? Funcionan como un recurso de apoio, non? Dicías incluso unha persoa adulta diagnosticada de TEA, porque hai xente que se tarda en diagnosticar anos e anos. Efectivamente, non? Falamos de que a prevalencia tamén aumentou por... Pero como... A ver, pero a miña pregunta é, vale, como se tardou tanto? Non había algo que fora diferente? Volvemos ao de antes, non? É dicir, era ese neno que, pois, que non tiña pois tanta relación cos seus iguais, que prefería, tiña outros intereses, non? Que non compartía con o resto de compañeiros. Entonces, pois non tuvo esas necesidades, esas dificultades hasta un momento clave na súa vida, como pode ser pois unha búsqueda de traballo, por exemplo. O sea, isto pode aparecer con 18 anos... Ou con... Non é aparecer, o sea, realmente... Aparecer, perdón, efectivamente. Tes o trastorno, ven contigo, digamos, sí. Pero realmente o diagnóstico pode chegar a ser moi tardío. Eu recordo usuarios de 60 anos a vir a fazer unha diagnose. Usuarios de 60 anos que desenvolveran a súa vida... A súa vida perfectamente. Simplemente querían certas respostas, viron un programa de divulgación, sentironse identificados e querían respostas, querían acomodar certos pero a mellor estableceran unha familia, tiveran fillos... Sí, hai de todo tipo, ver, como sí hai en todo. Pareceme terrible, non? Pero pareceme tamén un xeito de amosar a absoluta normalidade dun TEA, non? Incluso familiares que, bueno, pues se percatan do seu trastorno a raíz dun diagnóstico dun neno pequeno. Dun neno pequeno, non? Dun fillo. E como enfrentan? Claro, porque Concha falaba de pais, non? De como enfrentarse, pero de repente un adulto, non? Que non entraría dentro do seu, sabes, do que agarda. Pois hai de todo, porque hai moita xente que ven porque sempre estuvo en búsqueda constante de comprensión. Claro, para moita xente será un alivio, incluso. Sí, para moita xente é un alivio. Nos, cando recibimos xente para adultos que buscan unha diagnose, sempre lle preguntamos: vaiche facer falta, quérelo para algo, é algo que... Porque sí que tamén hai outros que prefieren non dar ese paso, e como son adultos, e como faríamos con calquer adulto, preguntamos: queres dar ese paso, non queres? Queres un pouco de información e xa iremos vendo? Eso, un poquinho como nos gustaría calquera cando vamos a calquer profesional. Pero en xeral, eu creo que o que nos transmiten, unha vez que teñen a diagnose, é calma. Calma é eso. Alivio, non? Como decías, Carlos. É dicir, darlle unha explicación ás dificultades que... Poñer as cousas no seu sitio, non? Isto tiña un sentido. Perdón, é que decíais, antes comentábamos que efectivamente en lo que es el primer ciclo de educación infantil es relativamente fácil tanto la detección, ¿vale?, como la aplicación de una metodología, ¿no? Pues por varias razones, entre otras ya el propio número de alumnos.
que estamos hablando pues en 1-2 de 12 alumnos o en 2-3 de 20 alumnos, ¿no? Es más fácil trabajar. Después, cuando estos niños pasan a la fase de primaria, ¿con qué apoyos tiene que contar obligatoriamente el centro y cómo los padres pueden demandar esos apoyos? Porque me parece muy importante. Volvemos un pouco de sempre, espectro moi amplio, os apoios van a ser diferentes según as necesidades de cada neno. O centro e a orientación do centro vai a decidir un pouquiño que apoios precisa na aula ou fora da aula, pero en xeral o que suelen facer é, se teñen dificultades para aplicalos, chamar ao equipo de orientación específica, e o equipo de orientación específica da Xunta dalles unhas líneas de actuación. En todos los centros escolares hai ese equipo, todos os padres poden pedir esa ayuda. O equipo non está no centro escolar, é un recurso co que contan os centros escolares. Eles chaman, solicítano e acude ao centro. Eu creo que o máis importante no caso de educación non é con que recursos contamos, sino camiñar todos xuntos para buscar máis recursos e para... Moitas veces o importante non é coñecer estrategias, non, ou metodoloxías, sino é saber en que consiste ter un diagnóstico de autismo. Pero saber tamén los padres que pueden reclamar ese servicio en los centros escolares, ¿no? Porque hay muchos... Vamos a ver, no en este caso concreto, pero en temas concretos de conducta, por ejemplo, tengo más relación con los niños con TDA, ¿vale? Con TDAH. Si hay un equipo, digamos, la orientadora, la psicopedagoga y demás, entonces saber, los padres con TDAH sí que están, digo desde mi punto de vista, que no sé si es así o no, es porque yo trabajo más con este tipo de niños, ¿no? Parece como que están más sensibilizados, que saben mejor que dentro de los centros escolares tienen ese protocolo, que hay una serie de personas a las que pueden recurrir, orientadora o psicopedagoga. Es decir, en el caso de los niños con el espectro autista también pueden tener esos apoyos y pueden demandarlos los padres. Por supuesto. Yo creo que aquí la dificultad de los padres no está siempre en demandar, sino en que les den la respuesta que ellos necesitan. Piensa que los padres están también un poco perdidos a veces cuando reciben un diagnóstico. Creo que los propios profesionales tenemos que ser los que les guiemos hacia lo que necesitan, no ellos demandarlo. Iria, espera un segundinho que sé que estamos falando dos centros. Ti eres encargada de formacións en centros educativos de Asperga. Sí. Claro, fálame da túa labor. Pois nosotros temos un convenio con Educación para facer formacións nos centros, porque moitas veces o que nos atopamos nos colexios, o que nos atopamos no ámbito educativo é que os mestres teñen ganas de aprender, teñen ganas de aplicar as técnicas, pero moitas veces faltalles esa formación para saber por onde tirar. E de que eu estou de acordo co que dicía Cristina, moitas veces non se trata de dar técnicas concretas, sino trátase de que comprendamos entre todos, de que flexibilicemos a nosa mente, que é algo que lles pedimos a eles constantemente, e que entre todos que vayamos aprendendo. Nosotros como profesionales, os colexios tamén, nosotros solemos ir aos colexios e facemos charlas que simplemente son un punto de inicio, vale? Facemos unha formación de 3-4 horas, facemos cousas prácticas, pero sobre todo intentamos transmitirlles que o espectro é moi amplio e que debemos abrir a nosa mente, que moitas veces pásanos moi desapercibido. Comentaba antes con Cristina o caso das rapazas, pasan moi desapercibido moitas veces. A diagnose das rapazas é complexa. É máis complexa que a dos homes. Sí. Incluso hai máis diagnósticos de homes que de mulleres, por cada 4 homes unha muller. Pero por que das mulleres? Porque dice que é máis invisible, un trastorno moito máis... camúflase moito mellor polas melloras nas habilidades sociales, non? É unha presentación diferente do síndrome. E incluso, bueno, tamén se fala de que as probas diagnósticas están máis adaptadas a evaluación, non? De persoas, bueno, de homes, non? Ou de rapaces, máis de xénero masculino. Ata aí hai machismo. Unha dúbida, sempre falamos de presentacións diferentes, eso sí que é certo. É verdad que... Non, pero dicía, non dicía por eso, porque estaban máis pensadas ou máis deseñadas. Eu creo que eso está en todos os ámbitos da nosa sociedade, un pouco. Porque hai a mesma proporción, pregunto. Non, falamos de 4... Hai máis hombres que mujeres. Tamén pode ser un indicativo de que non se está diagnosticando ben.
Claro. Non estamos nese punto de saber se é que non se está diagnosticando ben ou é que hai menos casos. Pero o certo é que hai un aumento nas diagnoses. Sí, bueno, Sí. pues, o aumento na prevalencia dice que pode ser por eso, pola mellora nos sistemas de clasificación, Si non é que nos haya estadios que máis agora abertos, haya máis autismo, claro, non? Ou profesionales máis, claro. incluso máis formados, vale, pero aínda pois falta, non? As No caso ferramentas das van mamás. afinando pouco a pouco, entonces cada vez baixamos máis, ampliamos máis tamén para arriba, e creo que nos queda esa loita pendiente sobre as rapazas, sí. También en las familias, ¿no? En las familias hay determinados... Bueno, yo tengo un compañero, Francisco Castaño, que tiene un hijo con síndrome del espectro autista, y él comenta muchas veces en las charlas, lo hace a veces de forma un tanto jocosa, dice, mi hijo tiene este síndrome, dice, pero no es tonto, es decir, bueno, emplea otra palabra que yo no la voy a emplear ahora porque estamos en horario tal, ¿no? Pero dice que los padres lo que tienen que tener es una tremenda paciencia, perseverancia. Él cuenta una anécdota de que el chico se quería subir a un sofá y dar, digamos, brincos encima del sofá, y él venía cansado de trabajar, se había tumbado en el sofá para descansar un poco y tuvo que levantarse hasta 90 veces, ¿vale? Durante toda una tarde del sábado, para que el muchacho entendiese que no podía subirse al sofá. Pero realmente, subirse quiero decir brincar, no sentarse, pero que eso sirvió para que nunca más él utilizase el sofá como si fuese un columpio. Entonces, mi pregunta también un poco está en esa línea, es decir, ¿funcionan estos chicos mucho por repetición? Es decir, ¿hay que repetirles las cosas más veces que al resto de los niños? ¿O hay que tener unos cuidados especiales en la forma educativa, me refiero, porque los padres se desesperan mucho, es decir, es que no me hace caso, es que no me atiende, ¿cómo me dirijo a él? ¿Qué puedo hacer para que modifique determinadas conductas? Y claro, yo siguiendo esa pauta de Francisco, digo, se funciona mucho también como en el resto de los chavales, por el tema de repetición y siempre manteniendo las mismas normas. Eu creo que sí, que a repetición é importante, pero tamén moitas veces o feito de que comprendan, porque nesta sociedade temos moitas normas porque sí, temos moitas normas que temos interiorizadas de certa maneira, que os demais aprendemos de outra forma, pois que dá máis natural, ainda que non me gusta moito decilo así. Eles moitas veces, esto no porque no, non é a forma de proceder. Pero eso con nadie. Tamén, eu creo que un dos problemas é que a sociedade está acostumada a buscar regras fixas, non? Isto solucionas así, isto corrixes así, isto funciona mellor así. E como o espectro tan amplo, non hai regras fixas. E incluso en todos os nenos, non? O que No, funciona exacto. para un neno non vai funciona funcionar para outro. outro, Estou a non? pensar que tamén, perdón, No, que nada. estou a pensar que non sei se no caso de que non sei se era un trastorno de espectro do autismo, María e yo. Non sei se Sí, coñeces. de Miguel Gallardo, Sí, non? A filla de Miguel, non? a visibilización, primeiro en cómic, despois en documental, despois nun segundo cómic, non? O visibilizar, porque a toda agora ninguén falara, bueno, eu en España non coñezo moitos casos, non? Ninguén falara expuxeras o primeiro nunha novela gráfica toda a vivencia deste home ca súa filla, despois fixera un documental, que estivera nos Goya, creo, sí. no que, e sí que é un xeito de visibilizar a normalidade a parte dunha familia diferente, porque son o que chamarían unha familia estructurada, porque son un pai e unha filla, Claro. e a nai está noutro lado. Se me permites, Carlos, sobre todo que o que máis destacaría é pois esa idea de Miguel Gallardo de tamén falar das potencialidades que ten a súa filla, A filla é non? maravillosa, a filla é maravillosa. Porque estamos acostumados a falar das dificultades das persoas con autismo, pero non falamos das súas fortalezas. Non, tanto a novela pues eso es gráfica, estupendo. tanto a novela gráfica como documental, chamase así María e yo, xa é moi bonito o título, non? Que o pai pon primeiro a filla, María e yo, é un canto a optimismo. Sí, efectivamente, non? ¿Y cuáles son las fortalezas de estos? Porque eso también es importante señalarlo. Pois moi variadas tamén. Creo que nos repetimos moito con isto de moi variadas, pero creo que é importante deixalo claro. Moi variadas, pode haber, aparte de que teñen intereses moi variados e cando algo lles apasiona, buscan información, infórmanse, son persoas que
dá gusto falar cando te relacionas con eles. Moi persistentes, non? A hora de ser vos en algo, porque lles interesa tanto, moi nobles, moi sinceiros, tamén polas dificultades, non? Ou polas peculiaridades do seu trastorno. Moi creativos, non? É dicir, detectan moi mal pois os enganos, pero ao mesmo tempo son persoas moi sinceiras, non? A Moi nobleza, honestas. eu creo que a nobleza é o principal. Pero estamos falando de algo neurobiolóxico, pero non estamos falando de inteligencia en ningún momento. Non. Sí que é certo que dentro dunha diagnose de TEA se dá unha clasificación se hai ou non afectación cognitiva, se hai ou non afectación do lenguaxe, pero non... Non ten por que cursar con discapacidade non ten por que. intelectual. Claro, non ten, aí, efectivamente, ahora sí que utilizaste as palabras exactas. Non, claro, non ten... Haberá casos e haberá casos, o que estamos falando. É un espectro moi amplo, entón, pero non ten por que ser unha discapacidade intelectual. Non ten por que ir asociado, non? Discapacidade intelectual. Sí, hay otra cosa. Los padres reciben desde la federación, por ejemplo, desde las asociaciones, reciben alguna formación especial, es decir, hacéis lo que se llamaría una escuela de padres. Dende a Federación o que facemos unha labor máis de representación, non? De incidencia política e outros programas de saúde, emprego, formación, non? Tamén para pais, para profesionais, pero son as asociacións as que teñen intervención directa. Nos na Federación tenemos un servicio de orientación, non? Sociofamiliar, e o que facemos é un pouco, según o seu lugar de residencia, derivar as diferentes asociacións das 4 provincias. Eles son os que fan a intervención directa xa coa familia e os que prestan realmente os apoios moito máis directos, non? E cuántas asociaciones tenéis ahora mesmo? A Federación está formada por 14 asociacións en nas todas 4 as provincias. Sí. No noso caso, si facemos esa formación a familias, nosotros o que plantexamos é unha escola de pais. Ahora mismo estánse impartindo en Santiago, en Coruña, en Ferrol, pero isto é demanda, nosotros vamos crecendo a demanda, o que facemos son grupos familiares onde se traballan un pouquiño os temas que eles lles poden interesar, temas que eles mesmos propoñen a principio de curso, faise dunha forma unha vez mensual, e bueno, en principio é un punto de apoio, un punto de reunión. Tamén se está empezando a facer en Coruña un grupo de apoio de nais e de pais que van alí, conversan, contan as súas historias, e a miña experiencia nas escolas de familias é que o máis importante realmente non é só o que nosotros como profesionais lles podamos transmitir, senón a unión, o sentirse comprendidos, o sentirse apoiados. Por outras familias, non? Claro, O que decíamos antes. Eu volvo os números, porque ao final a xente identificase moito cando escoita cifras, non? Máis de 450.000 persoas con TEA en España, ainda que é moi difícil ter un número exacto. Claro, e chama a atención porque ao final o teu redor tampouco... Por eso, ás veces penso que é tan necesaria a visibilización de todo en xeral, O feito de que non teña características físicas asociadas é verdade que fai, como decíamos antes, moi invisible. Ti non vas pola calle, sabes se alguén ten un diagnóstico de Asperger ou non. Entón, ese caso... O que temos que ter... Isto xoga a favor e en contra, digo, mantén a privacidade da persoa, porque a mí me parece fantástico que cada un teña a súa privacidade, pero tamén xera que cando alguén se atopa non con un TEA quede perdido. Eu creo que nos atopamos diariamente con persoas con diagnose e non somos conscientes de eso. Porque realmente, como decíamos antes, hai tanta variedade que non é o que os define a eles. Sí que explican moitas das súas características, das súas condutas, pero eles, por definición, son eles ca súa personalidade. Me gusta moito iso, e iso deberíamos xa que hoxe falábamos tanto de como utilizar as palabras, non? Pero gusta moito iso de non os define, pero non define a ninguén, ningún síndrome de Down, ni colocarles etiquetas. Claro, ni que che falta unha perna, ni, claro, ao final somos persoas, non? Pero es curioso, Carlos, fíjate que cuando hablamos de TDAH, ¿no? Se nombra a un montón de personas famosas que tienen TDAH. Por ejemplo, en el Asperger o en el trastorno del espectro autista, está como más callado, ¿no? Yo no tengo ese conocimiento
es como si Non sei nese, costase non más... sei nese caso, no pero por sé. exemplo, a min gústame. Es que creo que na vida en xeral, en moitos aspectos, Porque eso hai que ter ayuda mucho, visibilización. Exacto, Non todo o mundo sí. necesita un espello, non? Por exemplo, que a bipolaridade sigue cada vez hai, estou a pensar, vou má cabeza Catherine Zeta-Jones, por exemplo, que é unha persoa que fixo público. Pero claro, é diferente, non sei ata que punto... É diferente, a ver, sí que temos persoaxes históricos dos que se Pues esto, comenta... pues coméntalos tamén, Pero que que es non- Pero que se interesante. comenta, que se efectivamente, con comenta, persoas non temos, históricos... Claro. que non temos a certeza, Claro. tamén Sí, persoaxes pues, Claro. públicos que pode haber na actualidade, pero de ningún temos a certeza, en Claro. tampouco nosotros temos por que Efectivamente, ti podes Claro, dicir vale. que responde a uns patróns, non? Sí, Dos por exemplo. moi Sobre variados. todo porque eso le da una cierta confianza a los padres. Sí, pero esto como sair do armario. Non vas a sacarte a ninguén do armario, aínda que penso que hai unha responsabilidade en que todo o mundo debería de visibilizarse. Pero ti non vas a tirar de ninguén. No, Aínda que claro. insisto, todo o yo mundo... digo si se conocía pues alguien que hubiera dicho lo que tocaba decir, como Catherine Zeta-Jones, o en el caso del Phelps dijo yo sí tengo un TDAH y punto, A nivel ¿no? científico sí que hai moitos divulgadores que sí que non teñen problema en contalo, pero quizás non son de consumo de masa. E tamén estou a pensar que hai un perigo nestas cousas cando se leva, porque ás veces tenden á parodia, non? Estaba a pensar, que me vou co de científico, claro, The Big Bang Theory, que é o exemplo clásico. Sí. O A que, ver, o que non nos temos que quedar é con o que falamos sempre, non? Que vai ser así, unha persoa con autismo vai ser igual que Sheldon evidentemente Cooper. no, pero es para quitarle ese miedo Sí a que los é certo que padres. sirven como sensibilización, como referencia. como Exacto. concienciación, non? Para coñecer un poquinho máis pois que é o autismo. É dicir, din que Sheldon Cooper... sí, o caso de Sheldon é Pero o sería máis... unha persoa con autismo, Sheldon Cooper. Sheldon Cooper cumple moitas das características que nosotros valoramos en diagnose, pero eu sempre lles digo aos rapaces cos que traballo, Sheldon ademais ten outras características. Claro. O sea, sí, pero por suposto, a ver, como sentirse identificado, que eles me transmiten é que moitas veces sí se sinten identificados con eles. Pero bueno, eu creo que sí, pero Sí, ademais que non é un é malo, científico, claro, eu vale. non sei, hai moita variabilidade, pero sí, como visibilidade está perfecto. Claro, sobre todo para que ellos no sientan de alguna manera el hecho de que somos algo raritos, pues no, es decir, hay Pero mucha para eso, gente... como todo, hay que ter visibilización, hay que ser responsable. Eu penso que hai que ser responsable. Como me da la impresión de que nos queda poco tiempo, yo quería que ellas nos recordasen... Pero espera, imos por partes, por partes, cousas que fai esta xente. Claro, imos por partes. Venga. Que estamos a xaneiro e aínda queda moito ano, aínda quedan 11 meses, bueno, é unha semaniña de ano. Sacaxedes un calendario. Efectivamente, Un almanaque onde está todo o mundo, está dende un home maravilloso con Ángel Carracedo, Sí, ¿no? Está César Portela, Miguel Anxo Prado, está- que é un dibuixante Están serade. representados diferentes persoeiros, non? Da cultura, do cine, da ciencia, non? Da nosa terra. O que dicíamos antes, moitas veces tendemos a non destacar as fortalezas, non? As capacidades que teñen as persoas con autismo. En esta campaña tamén queremos mostrar, as capacidades que poden ter. Entonces, estas fotografías que elaborou a través dun taller La Diapo, non? Esteban de la Iglesia. Esteban de la Iglesia fixo uns talleres de formación, como utilizar a cámara, non? Os rapaces con teas das diferentes asociacións retrataban... Que Esteban de la Iglesia, isto que me sabe, ten un socio que non me acordo como se chama, en La Diapo. Non é solamente Esteban Guai, que foi o da idea original, pero a Diapo son dous. E entón isto, as fotos non son da Diapo, sino a idea... que os rapaces con TEA das diferentes asociacións miraran sen filtros a estes persoeiros, non? Entón as fotos son sacadas polos rapaces sin retoque, sin recortar nada, sin modificar empregar ningún tipo de filtro. Que chulo. E isto está a venda? Non se vende, poden ou ben chamando a federación ou ben acercándose por ali. Simplemente para concienciar. Sí, é unha campaña de concienciación e sensibilización, non? Pois chamase Retratea, é un hashtag, Retratea miradas sen filtros. E podedes ter un almanaque solidario chamando a asociación. Chulísimo, que es además. E despois tedes máis actividades, porque tedes o día 3 de febreiro
un concerto solidario no Teatro Principal. Efectivamente, non? O músico José Carballido, pois xunto coa súa banda, fai un concerto solidario o 3 de febreiro, como ben dís. Bueno, pois podense adquirir as entradas, ven directamente na taquilla do Teatro Principal ou ven na tenda da Reixa, ou, bueno, ou tendo máis información na Federación. Pero como un É un concerto, prezo, un prezo moi económico, non? Nada, algo simbólico. Canto? 7 euros. Ah, moi ben. Pero como un concerto, como Dios manda. Sí, Tenda da efectivamente. Reixa, que é onde se collen as entradas Sí, dos sí. concertos. Ben, e E outras despois... tendas tamén. E outras tendas. E despois o 17 de febreiro... Organizamos unhas xornadas de formación como cada ano desde Asperga. Este ano chamanse Bienvenidos al Espectro e nosotros o que queremos é que diferentes personalidades diferentes, incluso de outros países, veñan a contarnos a súa perspectiva, non como profesionais, sino como profesionais e como persoas dentro do espectro autista. Entonces, un pouquiño, queremos reunirnos e seguir aprendendo, que é o que nos queda a todos. Ao final, amigo, me dá a sensación que todo o que está ao redor do TEA necesita moito diálogo, moito, pero xa non diálogo entre vos, que lógicamente é moi necesario, que falábamos, non, de cada vez as diagnose que xan máis rápidas, eso que está a pasar de porque se diagnostica máis homes que mulleres, pero tamén cara fora, non? Sí, e sobre todo contando con eles, eu creo que eso é importante. Non podemos dedicarnos a difundir cosas sobre o TEA, a concienciar sobre o TEA, desde unha perspectiva na que non se teñen en conta as persoas con TEA. Eu creo que o importante é que nos comuniquemos, e que, eu repito moito, pero importante que todos aprendamos. Eles participan normalmente? Sí que van participando. Elas. Dentro dos seus intereses e das súas posibilidades, pero sí que participan e sí que se involucran. Non, que estaba che pasando a ti, no. Me estabas pasando. Claro, porque Porque yo estoy muy callada, ¿no? Claro, estás calada. No, yo claro, porque evidentemente teniendo aquí a dos personas que nos pueden ilustrar... E co formato de hoxe como máis diferente, es muy diferente a lo que venimos, exactamente. Sino que máis facéndolles preguntas Claro, es, sobre todo porque lo que nos interesa fundamentalmente, yo creo que tanto a Carlos como a mí en Escuela de Padres, es que los padres sepan detectar lo más pronto posible este tipo de trastorno. Luego también que no tengan miedo, ni vergüenza, ni temor, que hay muchas personas dispuestas a ayudar y a colaborar y que en el futuro, primero tengamos esa detección del síndrome antes podremos comenzar a trabajar, creo que es la parte, y sobre todo que no están solos, es decir, que pueden siempre pedir ayuda, que están las asociaciones, que está la federación y que dentro de los centros escolares también hay un equipo de apoyo. Eso para mí es lo que me parece fundamental, porque hemos visto casos, perdóname, no te preocupes, sobre todo a nivel de la escuela infantil, en Violoncello Blue, esos dos casos de los que te hablaba, el temor de los padres a ¿qué me van a decir? ¿Qué es esto? Es decir, y ese temor no deben de tenerlo porque hay muchas personas ahí para ayudarles. Perdón que te interrumpira antes, pero quería destacar que o Servicio de Orientación nas asociacións é un servicio totalmente gratuito, o que calquera familia se pode acercar a preguntar, recibiremoslo sin ningún problema, tanto si é ese trastorno como se é outra cosa, como se non é nada. Nosotros intentaremos orientalos un pouquiño, pero que non teñan medo en acercarse a preguntar sin ninguna duda. Que bien. Tamén ai, perdón, que ibas a dicir algo. Non, iba a decir que o importante tamén que empecen a comprender que é eso do autismo, non? Para iniciar pasos e non quedarse estancado nese proceso tan duro que pode ser poñer un impacto emocional dun diagnóstico, non? Chamou a atención que acabo de ver o que di as manifestacións do TEA e as necesidades cambian en función das distintas etapas de desenvolvemento e das experiencias adquiridas. Igual que o resto das persoas, non? As persoas con TEA teñen as mesmas necesidades, pero en función das súas etapas evolutivas se van a presentar unhas ou outras, non? E, bueno, moitas veces tamén acorde o trastorno, non? Pero As que dificultades volvemos sí falar que ten o diso trastorno. da simplificación, non? Ao final, a maioría de nós, todo a referencia que ten de TEA ven a través da ficción, a maioría, non? Entón sempre un neno, normalmente un neno, calado, pero nunca vemos un adulto, non...
tendemos moito a infantilizar, non? Sí. As persoas con autismo, pero se fan desde moitos servicios, non? Incluso chamamos moitas veces a atención como, pois, considérase que é un trastorno dentro de pediatría e que cando pasan a servicios de medicina xeral, pois que se cura, non? Hai que decir que é un Claro, como trastorno que que non ten desaparece, cura. como que desaparece. Non hai Les nada va a que curar, acompañar porque toda non é su unha vida. Lo que enfermedad. pasa Claro. que Claro. se le dan distintas herramientas para mitigar esas, digamos, ese trastorno. Oxe Iria está sembrada, porque antes xa dixo aquilo de son persoas máis a lo de Non os define. que os define, e agora acaba de dicir que non se curan porque non é unha enfermidade. Claro. Sí, é algo que nos gusta recalcar, Sí, non? sí, sí, Claro, sí. de que A non é ver, unha sí que é verdad que o certo o feito de recibir ferramentas, de ter apoios, de axudalos a comprender a súa diagnose fai que evolucionen máis positivamente, sobre todo cando eles notan que lles faltan ferramentas, pero realmente a presentación é tan variada que o que temos que asegurarnos é de estar aí para cando necesite. Non é certo, como decía Cristina, non é certo que unha vez que se pase a parte de pediatría xa desapareza, pero mellor xa naquel momento teñen unhas ferramentas para ir traballando, que o que a mí me gustaría recalcar é o feito de que a xente con TEA teña esa ferramenta de decir, creo que volvo a necesitar ferramentas, vou pedir axuda. Aquí nos tedes cando nos necesitedes para visibilizar, facer memoria, que sacaron este calendario. Este calendario aquí non hai ningún tipo de compensación económica para eles, simplemente un xeito de visibilizarse, pero despois teñen o día 3 de febreiro un concerto no principal, un concerto solidario con entrada de 7 euros, que é un prezo estupendo para facer un planazo. Isto é un domingo, non? O 3 de febreiro. Non, 3 de febreiro é un sábado. Un sábado. Bueno, poden ter máis información nas nosas redes sociais ou na Eso, nosa comenta, página, non? dales la- Igual que, pois, a hora de contactar con nós para o servicio de orientacións sociofamiliar, tamén podemos prestar... Se pone Federación Gallega del Síndrome del Espectro Autista y ya ahí aparecen vuestros teléfonos y sí, todo. Autismo Galicia xa aparece. Autismo Galicia. aparece realmente. Autismo Galicia xa aparece. Bueno, o 3 de febreiro, concerto solidario no Teatro Principal. 7 euros, que é un planazo e a moi bo prezo. E o 7 de febreiro, xa a nivel máis profesional, Xornadas tedes as de formación, tanto para mestres, como para profesores sanitarios, como para calquera que este Padres. interesado no tema, pais, calquera que este un pouco interesado no tema. Na Cidade da Cultura. Poden Concha, mirar. moitas grazas. Gracias siempre a ti. Pois está romántica, Concha. Iria, Cristina, un placer, sobre todo por eso, por tirar mitos abaixo, por normalizar e falar, e sobre todo explicalo con tranquilidade, non? Explicalo dende a diversidade, que penso que hai unhas cousas que explica mellor o TEA. Efectivamente, non? Gracias a vosotros por invitarnos. Pois nada, Por cando darnos- que irades, Siempre. aquí tedes Gracias, sitio. Moitísimas grazas, agardo que o programa de hoxe fora igual de didáctico para vostedes que para nós. Nos regresaremos a vindeira semana aquí en Escola de Pais. Mentres tanto, segan a desfrutar da programación de Correo Televisión. Sexan moi felices. Asador Restaurante Bacabella en Bertamiráns, Pastelería Salón de Té Dulce Victoria no Milladoiro, a Casa das Linguas en Santiago e Bertamiráns, a librería especializada en obras ilustradas Uargo Artis en Bertamiráns e a Alianza Francesa en Santiago patrocinan Escola de Pais.